Tocouche 6 veces 4. Cantas van? 1, 2, 3, 4. Vale, e ora veña. Vale, e ora pecho. Vale, pon o teu nome, a L, e ora canto é 6 veces 4. Canto é o doble de 6? 6 e 6? 12. E o doble de 12? 24. Pois pono, veña. Máis pequeniños os números, senón non che van a entrar. 24, pero mira, arriba tiñas 6 de antes. 24 máis 6, tens que poñer ahora aí máis 6. En pequeno, se non che vai entrar. Máis 6. Canto é 24 máis 6? 6 e 4 son amigos? 6 e 4 son amigos? Entón que fan? Fan 10. Máis 20? 30. Vale, pois veña, xo tes, igual a 30. 15 más 5, venga, borra. 15. 5. ¿Igual? ¿Cuánto es? 20. Pues ahí escribe 20. Es 20 puntos. Toma. 46. ¡Hala! Ahora, 3 veces, una vez, 3. Ahora me toca. Como foi o resultado? O resultado ganó Como foi? 87 Sí. e 76. Vale, por cantos ganastes? Por 87, 76, 4, 7, 74, 11 por 11. Por 11. Sí? Moi ben. E cantos te faltarían a ti para chegar a 100? Sí. E a ti? Cantos vos faltaría a cada un para chegar a 100? A mí 13. 87, 13, moi ben. E a ti? A mí 24. E a ti 24, moi ben.